que pasa a presentala sempre o noso director Xastre. Aí está. Nos fa a última presentación. Damos unha máis de gracia. Vedes que este número 41 está renovado o formato, non? Tamén ten algo máis de páxinas. Desde o número anterior, 40, como sabedes, que xa temos un lavado da cara a esta publicación, a Terra de Outes, e a partir de agora imos incluir, como vedes, ten un total de 24 páxinas, e demos unha imaxe un pouco máis moderna, non a revista. Xa tamén na portada, como vedes, que antes a foto, o que era a cabeceira da revista, era todo en horizontal ocupando a parte de arriba, viña abaixo intercalada a foto, e despois metíamos unha banda aquí en azul, na que destacábamos os titulares máis destacados, que para nós considerábamos que eran máis importantes da revista. E, mantivemos cousas como, por exemplo, a foto do entrevistado das páxinas interiores, mantemos a filosofía de meter unha foto antiga do Concello sempre na portada, pero vedes que cambiou un pouquinho o formato, non? Abaixo está este fondo feito sobre o Tumuzo, que se mantén tamén na número 40 para esta. E despois xa, no interior, escreves e pasando as páxinas, comentamos un pouquinho o que fomos metendo e por qué. Temos unha editorial que pensamos, eu propuse nun momento cando nos reunimos na redacción da revista, que falásemos de Cataluña. Como sabedes, ainda non sabíamos que iba a pasar coas eleccións, non? Como sabedes, a revista faise sempre de 3 en 3 meses, e no momento en que sae, xa pasaron máis dun mes polo menos da compilación dos materiais, non? Sempre temos unha previsión. Unha vez que acabemos de presentar esta revista, probablemente en menos dun mes nos reunamos para montarse a vindeira, ou incluso antes, non? Entón, dámonos un mes de marzo sempre para reunir os traballos, e ao final temos a revista máis ou menos perfilada un mes antes de sair. Entón, houve que esperar ao final de todo para saber como íbamos a escribir o editorial, en que termos, etc., sobre Cataluña e as eleccións que houve en Cataluña. Hai unha nova entrega, como vedes, de San Mariño, do seu diccionario xeográfico, moi ocorrente, unha cousa que sorprende bastante, como lle dá a volta ao nome dos números dos países. Metemos, como sempre, tamén unha sección que mantemos das nosas novas, onde vedes actos destacados que se fixeron, como foi a novena muiñada, que fixemos antes de era na Asamblea Xeral. Lembrades que falábamos que desta xuntanza que houve sobre as publicacións periódicas no Instituto do Poetañón, onde se fixo unha exposición tamén de publicacións, non? Lembrades que eran Rial, Casa Gramática, Ardentía e Barbantia, non? Ademais de nós. E despois abaixo podes a outra foto na mesma noticia, onde sale Mingucho Maixán presentando o libro que fixemos cunha compilación dos artigos máis relevantes para nós da revista, ou algúns artigos destacados, de cada unha das seccións, que ao final compuso un libro que, daría para moito máis, pero había que escoller, entón saiu o que saiu. E abaixo metemos un acto dos que fixéramos últimamente tamén presentando libros, que foi este libro que se falou tamén na Asamblea, que fixo Luís Bará, como sabedes foi director xeral de... non me acordo agora, de Cultura, pode ser, cando foi o partido, non? É un destacado dirixente do BNG, desde hai moitos anos, como sabedes, en Pontevedra. Entón, fixo este libro sobre a represión na zona de Pontevedra, apoio, todo ese, o que é a contorna natural de Pontevedra, que se chama Non Desesquecemento. Presentaron aquí na Serra, e colaboramos con eles máis con Barbantia e coa Asociación pola Memoria Histórica do Barbantia, como xa deixamos tamén antes. Xoan García mantén a súa entrega sobre... Vedes que aí pon a solicitud de muros, de 5, realmente van moitas entregas máis publicadas, só que agora estás ocupando da solicitud de muros, porque hai a solicitud da Serra, lembrades que os límites políticos da época nos concellos non eran os actuais, entón aquí ocupase do que era a solicitud de muros xa a quinta entrega. E dentro desa solicitud estaba, por exemplo, en Tines, que de feito creo que é a primeira das que se ocupa. Si, lista da freguesía, na segunda columna baixo da ilustración vedes lista da freguesía de Santa María de Tines. Entón aí é unha relación de oficios da zona, deste territorio. No caso da miscelánea, neste número, vedes que na página seguinte non hai receta, non temos unha receita de cociña. Preferimos dedicarlle un espazo
que Lidia fixera unha lectura recomendada pois ao noso compilatorio que falábamos antes, para darlle tamén un pouco máis de publicidade a esta publicación. E, bueno, pois eu, así a última hora, optei por incluir aí unha pequena reseña dun Belén que fixeron, esta é unha pequena foto, non mostra realmente como é o Belén de enorme, que era máis grande que esta mesa. Un Belén que fixo un señor de, bueno, un home novo ainda, en Cando, e que me pidiu por favor que lle meteramos na revista, e claro, xa expliquei que non daba tempo que saíse antes de... El quería que fose verse o Belén, a súa casa. E dixi que non había tempo de velo, pero que, bueno, quitaríamos algo que fora aí do pasado para que a xente soubera que se fixo isto e que se seguirá facendo anos vindeiros, non? Vicente publica un artigo sobre Benedicto, sabedes que Vicente leva xa tempo pois dedicado a restaurar a memoria dos cantautores e da música galega tradicional tamén, non? Esta é unha nova entrega dun dos cantautores máis importantes que dou a que se chamou a Nova Canción Galega, nos anos 60 e 70. Moi interesante o artigo. Tamén outro artigo de música, non menos interesante, é o de, máis próximo ainda a nós, é o de Mingucho, sobre Jaime do Lindo, que lle chamaban. O Lindo era seu pai, se non me equivoco, que era un gaiteiro moi conocido na comarca. Teño ido falar a meu avó moitas veces destas familias de músicos, non? E meu avó contábame que o pai deste señor, que vedes aquí na foto, de Jaime, que era, non me acordo se era Domingos, non me acordo ahora. Meu avó ten contado que era un dos músicos millores que ele conocera na súa vida, non? Era un gaiteiro que tocaba do oído todo, non sabía seguramente ni siquiera moito de solfeo, pero era xente que tiña moita música na cabeza. E meu avó contábame que era un... Bueno, dixeme sempre que fora un tipo que fixera moitos músicos, non? Dixeme literalmente. Que fixera moitos músicos na redonda, xente que estivo depois na Orquestra París, como se fala aquí no artigo, ou na Orquestra Os Beiros, etc. Que era un home con... desta xente que ten moita sabiduría popular musical e que formara moitos músicos na nosa contorna. Tamén está moi interesante este artigo. Despois, na página seguinte, tedes unha dobre página dedicada ao artigo que escribe sempre o Dr. Dios para nós, nesta ocasión sobre o tabaco. Ninguén fumou ainda nesta mesa, creo, esta tarde. Vale. Pero, bueno, tamén sabes que non era moi raro hai uns anos, eu recordo de pequeno, pois nadie me fumase na consulta. Era moi habitual, non? E eu, cando Xoan Mariño me pidiu buscar unha nova imaxe pro artigo, porque quedaban enormes as que tiñamos, non? As outras dúas, pois busquei esta, que é un cuadro que conozo de Larricitos, que se chama, que justa é moita de todo que ten a muller, non? Fumando desafiante como con moito prazer, non? Que está fumando con moito gusto. E o pitillo non parece un pitillo. Non sei. Entón, bueno, pois cando escollín esta foto, fixen así un pouco picaramente, non? Para darme un contraste aos consellos do autor. Que tiene praceres ao traballo. Un placer, que tamén é saúde. E recordaba, non sei, foi así un pouco de broma. Pero, bueno, o artigo tamén está moi ben, non? E dar datos demoradores, ademais, sobre todo sobre os beneficios de non fumar, non? Cando se deixa de fumar. Que é algo que tamén damos a fe moitos que estamos aquí. Pasa página. Están dicindo ellos que fuman, pasa página. Pasa página. Que sabores dá? Que sabores dá? Que sabores dá? Que sabores dá o tabaco? Que sabores ten? Sabores ten o tabaco, eu creo que non ten máis un sabor, que é a satisfacción personal que cada un encontra en fumar. Efectivamente. Sabor creo que non Pero ten que ter algún sabor. A satisfacción personal. É un problema adictivo, non é un problema de sabores e de algo por aí. Pero ten razón. Estou grabando. Na entrevista, tal vez fose unha entrevista que queríamos terlle feito a Domingo Sendón, non? A poeta que era de aquí de Otes, desta mesma aldea. Pero, bueno, como eu conocía a súa filla, que é a que entrevistamos, Ana María, propúxenlle unha entrevista en parte tamén para recuperar un poquinho a memoria de seu pai, encamiñando a publicación que faremos este ano, se podemos, como dixemos antes tamén na Asamblea, da reedición deste libro, deste poemario do Santo Ano 92 ou 93, non me acordo agora, que se chama Doutes e Santer, que fixo este home en Argentina, xa moi maior, pouco antes de morrer, un ano antes de morrer, con 93 anos que morreu, se non me equivoco, do premio este libro, nunha edición de autor persoal. Esta foto que vedes aquí dela con seu pai, de Ana María, que era entrevistada con seu pai, con Domingo Sendón,
díxome ela que era a última foto que había dele, a derradeira foto, na boda dela, non? Era a pessoa xa maior, e ele ten xa aí 90 anos ou por aí, máis ou menos, non? Era a derradeira foto que hai deste autor. E de feito, é a foto que aparece no libro que original, que se publicou no ano 92 en Argentina, sai esta foto dele, que é a foto que se conoce dele a máis difundida, non? Despois... Non ten a foto do seu pai? Como? Non ten a foto do seu pai? Ten, pero esta foto mandou máis, ela quixo que pusera esta foto, porque era a última foto do seu pai, non? A última? Claro, esta é a última foto do seu pai, en vida, non? A verdadeira foto... Esta foto é que se usou no libro, pero esa é unha foto que, quero dicir, o que pasa que estaba recortada. É unha foto que se identifica moito co poeta por iso, non? Porque era a foto que figuraba na coberta do libro, a única foto que se conocía así dele. Entón, bueno, pois eu vedes que lle dediquei unha páxina en azul á vida laboral dela, e o resto en branco, pois os seus recordos. É unha entrevista moi bonita, non porque a fixareu, senón polo que ela di, porque de feito foi moi curioso, porque pidinlle unha entrevista, ela está na Argentina, por escrito, non? Ela mandoume, pidinlle, por favor, que me mandaran unhas pinceladas biográficas sobre os seus recordos, e a que non me creades a entrevista é o que ela me mandou. Eu me tiña as preguntas nada máis. Ela mandou un texto de 4 folios moi chulo, moi ben redactado, como veredes, e o único que fixen eu foi cambiar cosas de sitio e meter preguntas. Porque realmente a entrevista é o texto que ela mandou, tal como mandou ela un texto sobre a súa traducción ao galego, evidentemente, pero do resto está tal cal, non? Tal cal como mandou ela. Moi bonita a entrevista. E que día era, bueno. Despois, na páxina seguinte, temos unha colaboración, outra vez máis, como vedes, de Alba Calvo, que é a presidenta da asociación... Bueno, non é presidenta, perdón, é integrante da directiva da Restora, que é unha asociación juvenil que temos aquí en Moutes. Para nós, a figura máis destacada desta asociación probablemente é esa Anxo, non? Anxo Núñez, que é o sobrinho de Vicente, que ten un kiosco, sabedes, que ten a asociación de Terra de Outes, que é o fillo de Encarna, que ten a tenda esta de Cadena 100, pois a través de Anxo, que é alumno do Virxo do Mar, traballamos con Anxo, como sabedes, pois esta reflexión interesante tamén sobre en contra da violencia de xénero, non? Que fixo esta rapaza, que é unha rapaza moi nova, ademais. Despois, na páxina de opinión, Luz Fusco, como sempre, dando caña, houve que incluso cortarlle algunha frase por aí que non nos convencía. Hai censura aí. Hai censura, parece que eu censurei, non eu que censurei. Alguna frase que non nos convencía como era demasiado forte, e cambiamos alguna cousinha por aí. Pero, bueno, iso son cousas de verpintería da revista, non? Sempre falando, a máis xa di el, non? E vimos outra vez, collendo fin ao ano, falando do Concello, non? Como se vede sempre bastante cercanas as críticas. Bueno, tamén moi fiel ao espírito de Luz Fusco, penso que son estas fotos denuncias que metemos sempre, non? Nas que vedes que habería dúcias e dúcias de fotos que meter, só podemos meter 3 de cada vez, máis ou menos. Non hai máis documental, que están, as imaxes falan por si solas. As barreiras e buenísimas. Sí. Depois temos este número, por fin, temos unha sección bastante ampla de páxinas literarias, e sempre temos moi pouquiño. Nesta hai varias colaboracións. Unha delas é un texto que fixo Manolo do Río sobre, cando presentei o meu libro, pois el fixo un texto sobre o libro, e, bueno, pois optamos por incluílo como tipo como se fora unha reseña do libro ou así, non? E tamén, para ilustrar o artigo, metemos algunha foto do acto, que foi o 30 de decembro na Casa de Cultura, como sabedes. Este é o texto que Manolo leu ali ese día. O texto que leu na presentación. Despois, nas páxinas literarias, seguimos con 2 relatos de... Bueno, son contactos supostamente amigos de Xastre, non? Eloy Arbella e Enrique Álvarez. Supostamente non. Que levan anos colaborando con nós. Son autores que para min... É historiador. Caralho. Tens que virar forza do que... Son autores que... Son de Caralloso. Son, bueno, se son reais, se existen realmente, son vos, non son, a ver, son vos relatos, xa está, se dixo moitas veces que é xente que escribe bastante ben, non? É dicir, non están, non desmerecen para nada a calidade de calquera escritor que fa relatos hoxe en día en Galicia, penso. Tedes aí a foto esta, por certo, é Pablo Sachs, que é o saxofonista que me acompañou na presentación, e Xoan Mariño, con moi criterio, aproveitou a foto, pois o relato fala dun saxofonista que, pola súa mala vida, pois o perde todo na vida, non? E, bueno, outro das pizarras, pois xa fala dunha... É casi unha, máis que un relato, unha vocación, non? Probablemente. De feito, ao final metemos unha apartada de vocacións.
E despois metemos un artigo tamén que lle pedimos a Pastor Rodríguez Santa María, conocelo, que foi alcalde de Porto do Son, que é un dos socios máis destacados de Barbantia. Pastor fixo este artigo, que publicou na revista Alameda hai uns meses, sobre un escritor, non é ningún dos que están na foto, cando leades a veredes, é un tal Coiradas, Ramón Coiradas, un escritor que parece ser que era de aquí de Serra de Outes, e que ninguén se acordaba xa ben. É moi interesante o artigo, porque é un dos autores que aparecía naquel Álbum de la Caridad, que eu falei moitas veces del, que é un álbum onde publicou Añón os primeiros poemas en libro. Este Ramón Coiradas, con 2 poemas, tamén aparece nese Álbum de la Caridad, que se publicou na Coruña no ano 1862. E, Pastor aquí fai unha reflexión sobre él, intenta dar os máximos datos posibles sobre este escritor, e incluso abre pé a que alguén investiga un poquinho máis da súa biografía, porque non se sabe nada dele, a día de hoxe. E, despois, ao final... Perdón, se sabe que é de Outes? Probablemente. Eso está confirmado. Imagínase que é de Outes polos datos que dá Carballo Calero, contas aquí todo no artigo, non? O pouco que se sabe está aquí. Se non era de Outes, era da zona, de cerca. Algo publicado. Todos están repetidos Eses 2 poemas que están aí. Os 2 poemas que están aí. De feito, onde les fala de repetir Noia. que era daqui e ao final... O que se sabe está aquí. O que se sabe está aí. Hai que dar. Non sabes se publicou, se escribeu máis. Non, o que se sabe está aí. É dicir, Pastor agota o tema hasta onde pode, non? Entón di, se alguén que sería interesante recuperar a biografía dese señor, non? Claro. O que tedes aí na foto, a ver, Antonio de la Iglesia foi o que organizaba estes xogos, era o secretario dos xogos, perdón. O organizador, o promotor, que puña os cartos era López Portón, que tedes aí outra imaxe, que era un indiano, non? Tornado rico, que xunto con outra xente, a condesa de Espoacimina, Juana de la Vega, non? Etcétera. Pois facían os xogos forais de Coruña, que se presentara a Añón, que ganara o Pedro César, famoso, e ao ano seguinte quitaron un libriño que é unha especie de antoloxía do Resurdimento, non? Entón aí hai xa poemas de Rosalía de Castro, que era unha nena casi, de Pondar, que tamén era moi novo, e de Añón hai 5 poemas de Añón. Deste señor, Coiradas, hai 2, e probablemente fose daqui de outros, non? Porque de Carballo Calero e outra xente. E de la Iglesia tamén, se non me equivoco. Despois ven 2 páxinas que poderían ter sido tamén páxinas literarias, pero optamos por, para non cargar tanta revista de páxinas literarias, meter un apartado de vocacións, non? Porque non nos quedaba moi claro se era ficción ou non era ficción, o se contaba aquí. Un primeiro artigo que tedes, ou texto, é de Lidia Ubelor, que non é a nosa Lidia, senón que é unha sobrinha dela. Veredes que creo que está ben colocado na sección de vocacións, porque máis que un relato parece que é algo vivido, non? Que é algo que fala dunha experiencia propia, de estar longe da terra, o que che pasa pola cabeza cando estás fora, non? E no caso de... Que? Si, a foto metémolas todas. No caso de Freixana, eu non conocía a esta señora tampouco, non sei, nunca vin, non sei quen é, pero porque falaban aquí antes, pois é unha parente de Mingucho Campos, non? Que sabedes que se apelida Alborés, segundo apelido, Mingucho Campos Alborés. Pois tamén é un relato que, non que se a verdade se mentira o que conta, pois fala dunha experiencia cun barco que había no Museo do Pobo Galego, ou que hai, non, vale? A protagonista deste relato, se é un relato ficticio, se é real, pois é ela mesma, conta como un día no Museo do Pobo Galego atopou unha botella no medio do barco, e ese barco fora dese ovo, non? Entón ela, pois, esa botella coña, porque era guardada. Conta iso no relato. Está ben tamén, son interesantes os dois, non? A ilustración é bonita. Sí, moi bonito. É un barco dos nosos, como vedes, non? Que é o barco para engaño. É o barco para engaño. Eu así un pouco difuminado, é o barco para engaño. Está na viera que está medrando. Está medrando, finalmente, chaval. o meu artigo de Añón, pois, probablemente continúe a mesma temática, porque quería facer unha parte de Añón e outra parte de Nicolás Añón, non? Nada, hai un poema de Añón que hai unha carta que lle manda a seus primos en Lisboa, e envía con esa carta un poema que está dedicado a un barítono, porque falo aquí moito no artigo, que é Cresci, ou Cresci, non sei como se pronuncia, entón, ou Cresci incluso, non? Entón Añón dille, mandadelle esta carta, como conocedes este barítono, que vai estrear a súa obra no Teatro Real de San Carlos, dadlle de miña parte este poema, entón eu contextualizo un pouquiño esa carta, máis ese poema dedicado a este barítono de ópera e zarzuela, sobre todo, o século XIX. Nada máis, moitas gracias.